que nos trae hoxe. Sabe vostede, ademais, que fai unhas semanas nesta mesma comisión, na Comisión Oitava, formulábamos o noso grupo unha pregunta en relación cos centros de formación náutico-pesqueiros que dependen da Xunta de Galicia. En resposta á mesma, vostede, a representante do Goberno, confirmaba que desde o ano 2009 o alumnado das escolas e do Instituto Galego de Formación en acuicultura medrara un 46%. E nese mesmo período, a media anual de matriculados que subira nun 32%, con respecto á etapa anterior, é dicir, 2005-2008. E, pois, dunha media de 375 matriculados pasamos a 497, prácticamente 500. Sin dúbida, señora directora xeral, estamos ante cifras moi positivas que contribuyen a dispoñer de profesionais máis e mellor formados e tamén a ese relevo xeracional na pesca ao que nos referimos constantemente en esta casa, en esta comisión. E hoxe en particular, o noso grupo queremos situar a nosa atención nun deses centros. O Centro de Formación Aixola, dependente da Consellería do Mar e xestionado pola Fundación Autonómica CEMAR, e interésanos especialmente este centro porque unha das vantaxas da formación impartida nel é o seu carácter gratuito. É dicir, a súa matriculación non implica ningún coste directo ou taxa para, neste caso, os seus alumnos. Imparten cursos encadrados no rango de formación non regulada, pero que otorgan aos alumnos que se matriculan a disposición dun diploma que acredita oficialmente a adquisición destes coñecementos. Este centro naceu, se mal non teño os datos, en 1997, está emplazado na zona portuaria de Marín, na provincia de Pontevedra, e ten como principal cometido a mellora da cualificación profesional das persoas procedentes do sector marítimo pesqueiro. Neste empeño leva ofrecendo dende entón un amplo catálogo de accións formativas, ata o punto de adquirir unha solvencia e reputación dentro do sector que é a súa mellor carta de presentación neste tema. Por iso, no Grupo Popular creemos que este é un modelo formativo a seguir, que é un modelo formativo a potenciar e o mellor xeito de afondar neste convencemento é analizando o seu funcionamento a través da resposta das seguintes preguntas que lle facemos. Que valoración fai o Goberno galego da acollida das accións formativas impartidas neste centro? Cales son as accións programadas para estes primeiros meses do ano e, en función das mesmas, cales as previsións que existen para o futuro e cal é o denominador común de todas as accións formativas, cales os aspectos máis relevantes desde un punto de vista metodolóxico. Nada máis, e moitas gracias, señora presidenta, esperando a resposta da señora directora xeral. Gracias, señor Balseiro. Para turno de resposta para a señora directora xeral. Moitas gracias, señora presidenta, señor Balseiro. Efectivamente, Aixola é un centro que ten os seus inicios no ano 1997. Se imparten accións formativas de capacitación e reciclase para as entes do mar e decir que foi creado inicialmente con un obxectivo que era capacitar algúns colectivos que abandonaran a pesca para continuar exercendo a súa actividade entre outros oficios do sector pesqueiro. Pero tense, ahora mismo está considerado como un centro de capacitación dentro da comunidade costeira na área da súa influencia e que non só realiza labores de formación técnica, sino tamén que incide na inclusión social e fomenta tamén a igualdade de género en actividades con maior sesgo.
se facilita, ten en conta o espírito emprendedor e cooperativo e como denominador común, podríamos decir, de todas esas accións formativas é por unha parte o fácil acceso que ten para a xente do sector, é dicir, por un lado non ten matrícula, é unha formación totalmente gratuita, pero por outro lado tamén non require ter unhos estudios iniciais para marcar ese acceso, é dicir, pode entrar calquer tipo de persona sin estudios que este no ámbito marítimo pesqueiro. Por outra parte, tampouco ten ningún requerimento en cuanto á idade e, por outra parte, favorece tamén un aprendizaje mutuo entre a xente que está a formar estes cursos. Está encuadrado dentro da formación non reglada, efectivamente, pero non dá lugar a unha cualificación profesional, sino que se adquire un determinado diplomas para acceso ás medidas técnicas, a actividade técnica, decir que un centro especializado sobre todo na formación práctica, a través de taller e formación manual, coa xente que sale dali pois ten moitísimo o requerimento ou está moi ben vista para a contratación en actividades non só dentro da familia marítimo-pesqueira, sino tamén en outra serie de empresas que valora moi positivamente toda esta parte tan práctica que se desenvolve ali. Hai distintas áreas, hai unha área de composites que surgiu como unha actividade moi necesaria e que non había moita xente para formarse cos novos materiales, o manejo de poliéster e distintas fibras aplicada ás últimas innovacións técnicas que disminuye o uso de resinas e emisión de contaminantes. Por outra parte, se traballa na área de madera, cursos relacionados coa construción e reparación naval, utilizando tanto técnicas tradicionais como as últimas innovacións. Ten outra área de instalacións que comprende cursos ligados ao mantemento e instalación de pequenos motores, unha área de plásticos técnicos, traballos con polietileno e polipropileno, e que ten toda unha serie de características esos materiales que entran en rivalidade co acero inoxidable, tanto por o seu precio como por o coste de mantenimento e fabricación de pezas. Despois hai toda unha parte de velería e de astillaje que está en formación destinada a operación e elaboraciones con as velas e as embarcaciones neumáticas, e despois, por outra parte, está a área de redes, cursos ligados á pervivencia e actualización do oficio de redeiras. Decir que este último ano se homologou tamén a escola para impartir a cualificación e a certificación para redes. Ademais, o centro ten colaboración con unha serie de redes de centros, apoia a investigación, conserva tamén o patrimonio, sempre están dispostos nesa formación práctica a colaborar con distintas entidades que favorecen a incorporación ao patrimonio. Preguntaba de algo que si nos sentimos orgullosos. Eu traigo unhos datos que son de finales do ano 15, é dicir que de un total de 106 alumnos se fixo unha enquisa sobre o 83% das persoas, acabaron coa capacitación un total de 89 alumnos e deses están traballando, digamos que traballaron ou seguían en activo 6 meses despois de recibir a formación. En decembro de 2015 un 73% dos alumnos habían encontrado traballo e estaban en activo, e dese 73% o 57% traballaban en actividades relacionadas coa formación que se lles impartiu. Por outra parte,
seguían formándose ben nas propias Aisola un 65%, do un total de 33% de xente que se seguía a formar. Por lo tanto, estamos a falar de unha escola con un alto rendimiento, con unha alta eficiencia na colocación e que, por outra parte, contribuye aos obxectivos operativos que encontramos no programa no Fondo Europeo Marítimo e Pesquero, es decir, van a contribuir a unha formación permanente para conseguir empleo e novas capacidades profesionales ao largo de toda a vida dos profesionais do mar. Moitas gracias, señora Rodríguez Carballo. Turno de réplica para o señor. Gracias, señora directora xeral, por a súa resposta. E a súa resposta, pois, bueno, se de algo estamos a falar é que estamos ante un modelo, depois de escoitar a vostede, exitoso, diría eu, un modelo exitoso, con gran acollida entre a xente, neste caso, que quere formarse no sector marítimo pesqueiro. E eu diría, ademais, que a oferta formativa é unha oferta formativa, depois de escoitarlle a vostede a cantidade de formación que en distintos ámbitos que ali se pode adquirir, é novedosa, é unha oferta formativa áxil e flexible e, ademais, completa. E eu creo que nesa línea de traballo, na línea de traballo que debe incidir o Goberno de Galicia, que debe incidir a Xunta de Galicia. E por iso, desde o Grupo Parlamentario Popular, temos que felicitar, neste caso, a vostede en primeira persona, pero tamén os xestores deste centro. Os xestores deste centro, os que agardo poida tamén vostede transmitirlle as palabras polo acreditada e pola boa xestión do centro. Porque, ademais, teñen demostrado, e así o teñen demostrado, algo que non é nada sinxelo, que a súa capacidade para adaptarse e anticiparse ás necesidades do mercado, o que lles leva a ofertar cursos que non se imparten en ningún outro centro. Falou vostede de 106 alumnos, falou vostede do 83% que se había feito unha enquisa, e falou vostede que o 73% destes alumnos, despois dos 6 meses, estaban traballando, e que o 57% dos que estaban traballando na especialidade na cual se formaron. Hombre, pois estas son cifras que eu creo que dicen ben ás claras o bon traballo que se está a facer en ese centro. O traballo que se está a facer, supoño que unha boa parte desta xente que se forma será xente xoven, sin lugar a dúdas, que aseguro, con toda a seguridade, non teño dato, pero que aseguro que é bastante máis xente xoven que xente de mediana edad ou xente máis maior, e creo que é un traballo que son datos que nos dá vostede, ni nos dá o Goberno, ni nos dá o Grupo Popular. Son datos que son os datos que existen, os datos que son reales, e o cual volvo a dicir, creo que é un modelo exitoso e con gran acollida no sector marítimo pesqueiro. Nada máis e moitas gracias. Gracias, señor Balseiro. Turno de réplica, de peche, vamos para el señor Rodríguez. Gracias, pois pola brevedade da resposta non lle pude comentar, pero sí, máis do 50, casi o 60% ten menos de 40 anos, o sea que está relativamente xente xove que accede á formación, pero tamén para a xente que moitas veces se ve obligado a cambiar de sector e que encontra na Aisola unha facilidade para traballar. Comentar que xa se está preparando, xa estamos traballando na encomenda para o segundo período de segundo semestre e que se van a realizar no segundo semestre. Levaremos a cabo máis de casi 900 horas de formación en distintos cursos, con máis de 300 horas por curso, como en técnicas innovadoras de composite en madeira, mecánica e instalación de motores, cursos para reparación polivalente en materias de neumáticos, módulos de emprego de titorías de autoemprego, que tamén é unha formación transversal que axuda a esta xente a encontrar empleo. Como novedade, podemos adiantar que esta encomenda se está a facer
facendo ao amparo do objetivo 1.6 e a medida 1.6.1 dentro do Fondo Europeo de Marítimo de la Pesca. É dicir, que estamos anticipándonos a ese novo programa operativo que por primeira vez actúa na formación dos profesionais do sector pesqueiro e, polo tanto, xa temos, digamos que inscribe, esta escuela se inscribe dentro desas prioridades que marca o Fondo Europeo e Marítimo da Pesca. Polo tanto, a encomenda que se está a preparar xa se marca dentro destas prioridades. Nada máis, moitas gracias. Moitas gracias.